Non se trata dunha situación nova nin puntual, senón que dende o Centro de Saúde de Muros levan tempo advertindo das carencias do servizo de pediatría. Xa vai alá máis dun ano dende que un dos médicos permanece de baixa, sen que dende Sanidade se procederá a cubrir a súa vacante. Deste xeito, o servizo conta tan só cunha pediatra que pasa consulta tamén en Carnota. En consecuencia, uns 900 nenos de ambos os dous concellos son atendidos tan só por unha profesional, que tampouco é sustituída durante as vacacións ou permisos. Nestes casos, os pequenos son derivados a outros centros de saúde como Noia e Outes ou atendidos por outros médicos de familia que non son pediatras. Ante esta situación que xa se prolonga demasiado no tempo, a alcaldesa remitiu un escrito á Consellería de Sanidade exixindo unha solución urxente para recuperar a normalidade no servizo. Tamén dende o Concello apoiarán a concentración prevista para este sábado ás 12:30 no Curro da Praza, convocada polas AMPAs e o tecido asociativo do municipio no marco da campaña Muros quere pediatras.